O Concello de Porto do Son vai levar a cabo obras de saneamento en varias das súas parroquias. Miñorto, Suño e Camaño serán o seto de algúnas destas de melloras que supoñen unha inversión de un millón de euros. O rexedor sonense Luís Oujo indicou que o Concello de Porto do Son realizará obras de saneamento nos lugares da visión boa nas vivendas próximas a Prea de Ornanda en as parroquias de Suño e Camaño. Estas dúas contarán co funcionamento da depuradora, na que se levaron a cabo anteriormente varios traballos para mellorar así o saneamento das vivendas nestas zonas. Ojo, indicou que estas inversións en varias zonas do Concello de Porto do Son ascenden a máis dun millón de euros. Eh, vamos a empezar tamén eh, o saneamento da vixía, ali aquí ao final entre Boa e Onoia, vamos a empezar tamén o saneamento de todo o xuño, e máis de todo, de todo o camaño, a dar os servicios ás viviendas, xa estamos a punto de poñer a, depurar, a depuradora de xuña de camaño a funcionar, e tamén empezarán estes días obras que están todas axudicadas. algúnas falta eso, a firmar o contrato, e o plan de seguridade, pero está, está, está todas xa axudicadas pola mesa de contratación, Eh, bueno, se, en estes días vamos a empezar pois, pues, eh, eso, casi un millón e medio, dos millóns de euros en inversión no Concello de Porto do Son. Por último, o rexedor local sinalou que nas vindeiras datas sairán a licitación máis obras deste tipo.